Este mediodía presentábase na sede da patronal noiesa, entidade organizadora, a Pinfaction Noia, que se celebrará este próximo sábado día 12. A iniciativa vense celebrando dende hai varios anos con bastante éxito de participación, e dende o ano pasado inclúese tamén a campaña xeral organizada conxuntamente co Concello, a de Primavera en Noia. A Pinfaction en esquema é como nos anos anteriores, somos máis de 40 tendas de distintos sectores, todas co 20% de desconto, a gas de un sector especial como a xoguetería, que ten uns descontos concretos, pero no 20 moi altos por cento, todo o produto ao 20% de desconto nos distintos establecementos que atenden sectores como complementos, calzado, moda, deportes, etc. Os comercios durante a Pinfaction abrirán ata as 11 da noite. Durante toda a xornada desenvolveránse ademais un bon número de actividades polas principais rúas do casco urbano da vila, na que destacará nesta edición a instalación dun circuito de parkour. Como ben sabedes, a Pinfaction, como nos anos anteriores tamén, está acompañado de toda unha actividade que programa Noia Histórica nas rúas, como pode ser música, carro de palomitas, hinchables para nenos, e ca peculiaridade este ano dun circuito de parkour, un circuito de saltos urbano que é a primeira vez que se instala en Noia e que esperemos que teña un relativo éxito de participación. Dende a patronal insisten na necesidade do asociacionismo, xa que é a única fórmula posible para poder desenvolver este tipo de campañas. Insistimos moito nesto porque hai xente que nun momento determinado aproveita, digamos, do tirón que fan este tipo de actividades sin contribuir como todo o mundo, non? E queremos ser un pouco sensibles nesa cuestión e que, por favor, a xente se dé conta de que isto é gracias a que a tenda de al lado a mellor paga unha cuota e que deberían ser un pouco máis solidarios, non? Para o desenvolvemento desta iniciativa, Noia Histórica conta ademais coa colaboración do propio Concello, a Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Comercio.